800 persoas andiveron en Boiro polo cancro infantil. A primeira edición da Andaina Solidaria organizada por Peñas Boiro rompeu todas as previsións para recadar fondos en beneficio de Asanog. A Asociación Peñas Boiro organizou este domingo o seu primeiro evento solidario, unha andaina en beneficio de Asanog, entidade que colabora con rapaces e adolescentes doentes de cancro. As expectativas eran altas, as mesmas que con cada actividade que organizan as peñas. Con todo, a realidade rompeu co esperado. Preto de 800 persoas participaron no evento deixando a vara tan alta que non será o único deste carácter que se celebre no 2025. A mañá comezou con choiva, pero finalmente os andantes puideron desfrutar da andaina sen mollarse. Xamos un período de quiñatas, pero que puderon pasar, perdonado toda a xente que quedades con eles, que daste de xegadas, pero o importante é facer esta andaina e colaborar con a Asanog. Ao fin e ao cabo, como ven decir aquí, ojalá que non nos toca ningún, pero se nos toca, por lo menos, saber a que nos podemos dirigir. Gracias tamén a todos os voluntarios que nos axudan para que isto sea posible. Ao fin e ao cabo, Peñas Boiro, estamos formados por un grupo de solamente 13 personas e facemos moitos eventos ao largo do ano. Xa sabedes que o noso punto fuerte son os eventos tipo festejos, pero a verdade é que tiñamos moitas ganas de facer un evento solidario e este ano vamos a facer dous, vamos a facer un no mes de novembro, pero iso xa informaremos máis adiante. Gracias unha vez máis por asistir a esta primeira Andaina Solidaria Peñeira. No evento colaborou o Concello de Boiro axudando na organización. Dende o goberno local salientaron o traballo realizado polas peñas no apartado solidario. Agradecer a Asociación Peñas Boiro porque apostan con esta organización de que non son de facer organizacións culturais e festivas, sino tamén aportar para algo tan importante, para unha casa importante como é o cancro infantil. Asanog, temos aquí a representante, dentro de uns días estaremos organizando tamén un partido solidario para favorecer todo recaudado tamén para a mesma asociación, porque entendemos que o cancro infantil, para verdad que estamos aí, pero cada día, gracias á axuda de todos e de todas vos. Os 753 participantes saíron dende a praza do Concello para descubrir lugares que moitos deles non visitaran nunca. A parada para coller forzas foi no Pazo de Goiáns. Unha vez finalizado o tempo de actividade física, foi o momento da música con DJs na Rúa Peonil para amenizar a xornada aos centos de asistentes.